Bueno, é un grupo moi consolidado, non? Moi a idea do seu adestrador, que ten moi claro o fútbol que quere facer e como plantexar os partidos. Un equipo que ahora está pasando un bon momento, creo que dos mellores momentos da tempada. Bueno, é que todos sabemos que é un equipo moi competitivo e que está, bueno, pues eso, facendo moi bons resultados, sobre todo últimamente no Espiñedo, non? Unha afición moi entregada, non? Que está, bueno, pues os 90 minutos, incluso antes, moito antes de empezar o partido, apoiando o seu equipo, non? Que hai un gran ambiente sempre favorable aos da casa, non? Que lles axuda, bueno, pues a ese empuxo, esa agresividade que tamén teñen eles, e onde, bueno, creo que se sinten pues moi cómodos, non? Xogando como locais, non? A pesar de que, bueno, pues o mellor no inicio de Liga lle pudo costar máis, non? Sacar resultados, pero son fases polas que todos os equipos da categoría pasamos, non? Bueno, normalmente son partidos moi nivelados, non? Os que xogamos Alenteiro Bergantiños últimamente. Bueno, pequenos detalles, a veces estados de forma de certos futbolistas, incluso quen fai o primeiro gol no partido, bueno, todas esas cousas suelen pesar bastante en este tipo de duelos, non? Nós creo que estamos en un gran momento como para facerlles dano, pero temos que ser moi competitivos porque enfrente temos un rival que tamén nos conoce moi ben e que sabemos que compite sempre ao 100%, non? Sempre dá o seu 100%, así que temos que estar francamente ben para facerlles dano. Os comenzos de Liga foron complicados para eles como foron para nós, non? Eu creo que ese proceso de adaptación é certo que no seu caso foi un pouco máis longo do normal, non? Tardaron en encontrar o gol con máis sensibilidade do que o facían, agora están facendo o gol con máis facilidade, chegan moito máis. Bueno, creo que hai pequenas modificacións que axudaron ao equipo, bueno, tamén conscientes de como estaban, creo que se reforzaron ben no mercado de inverno e, bueno, pues aí están, eu creo que mellorando as prestacións da primeira volta sin ninguna dúbida. Está pasando o seu mellor momento, non? Tanto de xogo como de resultados. Eu creo que agora están con moita máis confianza, non? Non tes esa desconfianza de cando fas as cousas ben e te castigan con pouco, ou xeneras moito e non fas gol. Bueno, ese tipo de desconfianzas que poden existir, bueno, pues creo que agora as borraron, non? Porque teñen máis vitorias, porque resolven mellor a nivel ofensivo. Bueno, cando un está en un bon momento, pues ten que intentar alongalo o máximo posible. A lectura de facer tantos goles ao final dos partidos son varias, non? Está claro que o físico é importantísimo, o estado físico do plantel é moi bo, foi durante todo o ano un rendimento moi lineal, non? O que estamos dando, eso está claro que para conseguir o que facemos hai que estar ben de pernas, pero tamén creo que o equipo é moi insistente, ten variantes durante os partidos que nos fan conseguir facer perigo aos rivais de moitas formas diferentes. Creo que a veces desgastamos moito o rival na nosa forma de xogar e, bueno, aproveitámoslo ao final. Bueno, eu creo que son un cúmulo de aspectos que ao final, bueno, pues nos dan esa cantidad de puntos, esa cantidad de goles que facemos nos tramos finais do partido. Eu creo que eso é algo que en esta categoría todos temos claro, non? Creo que todos decimos o mismo, se non estamos ao 100%, pois calquer rival che pode facer dano, non? Pero despois hai que ser capaz de conseguirlo. A veces ti queres estar ao teu 100% e o rival non che deixa, non? Non só depende de ti si depende dar o teu 100%, pero a veces eso non che chega porque o rival está facendo moi ben, entonces aí cando hai que saber amoldarse ao que está pasando nos partidos, non? E ese é o momento clave da competición, é o partido. Entonces, bueno, aí hai que saber intuir o que pasa, ter diferentes formas para adaptarte ao que está pasando, bueno, e buscar que o equipo rinda mellor. Como obxectivo, non hai que poñelo como obxectivo tal, non? Eu creo que é unha ilusión que todos temos aí. Fomos capaces de chegar a estas alturas de tempada, pensamos que, bueno, moi cerquiñas, senón casi de forma matemática conseguir a permanencia, e a partir de aí, pola situación na que estamos, polo colchón que temos, polo momento que vivimos, temos que ser ambiciosos, non?
como este equipo xa era ambicioso, tampouco ten que cambiar moitas cousas que eu creo que hai que facer. Hai que seguir competindo igual que hasta ahora. Bueno, como vas a polos puntos e polos partidos, pois se o sigues conseguindo, está claro que cantos menos jornadas queden e máis vayamos sumando de 3 en 3, pois estará máis cerca a conseguir algo que como objetivo non tiñamos, pero que está aí. Porque sempre hai cousas que mellorar, non? O que pasa é que se trata de gañar. Hai días que gañas de unha maneira, que estás máis sólido, hai días que gañas, pois como foi o outro día, creo que con un exercicio tremendo de fe e de potencial ofensivo, de querer ir a polo partido incluso despois de empatar a treses, non? De non conformarnos. Bueno, eu creo que esa é a grandeza dun equipo, non ter solo unha forma ou un modelo co que ganas, e se non vai por ese guión que ti esperas, pois xa non eres competitivo, non? Eu creo que hoxe en día saber adaptarse ao que pasa cada domingo e en cada partido é importantísimo, e creo que esa é unha das virtudes que temos. Por primeira vez en moito tempo temos a todo o plantel disponible, non? Bueno, é unha boa noticia tamén para este tramo final, non? Dispoñemos dos 20 futbolistas, bueno, pois eso, a que todo o mundo ten tamén máis competencia neste momento interna. Eu teño máis posibilidades para poder escoller. Os futbolistas que veñen de lesión, a ver se van ganando minutos e van participando para chegar a ese tramo final con todos a tope. Eso sería o ideal. Despois de semanas con sancións, con lesionados e demais, agora volvemos a estar todo o grupo.